Moi boas a todos e todas. Aquí estamos cunha nova apertura de libros, un libro que me acaba de chegar recentemente e que xa o temos medio tirado do que o sobre. Imos retirar o sobre. Aquí temos este 30 suspiros eróticos e historias varias de sexo e desamor de José Estévez López, un libro publicado pola colección Meraki da editorial Camarada. Aquí vemos a portada, a contraportada. É un libro que non ten lapelas, como ben podedes comprobar, mas si ten estes detalliños aquí en vermello que o fan un poquinho máis bonito. Aquí o temos este libro de José Estévez López, como dicíamos, un libro de poesía, máis que contén como unha especie de relatiños aquí ao final de todo. Hai que lelo, ainda o teño, por suposto, sen ler. Sabedes que nesta apertura de libros o que fago eu é simplemente amosar como son os libros como obxecto sen lelos previamente. E xa que teño aquí este libro que me enviaba o propio autor, pois eu adquirín 3 novos exemplares do mesmo autor que tiña pendentes en mercar e que están publicados pola colección Letra Inversa da editorial Toxo Soutos. A verdade é que son uns libros, gústame moito este formato de libro, gústame especialmente esta portada, mas como dicía, gústame moito este formato de libro. Quizáis prefería o anterior papel que tiñan para o que eran as cubertas, que era como un papel máis de cor sepia, non tan brillante, mas ben, sexa como for, están bastante ben, non? Teñen lapela, estas lapelas sempre son importantes porque son as que fan que o libro non se dobre aquí no que son as esquinas, non? Bueno, pois aquí están, como ben podedes comprobar, pola volta son completamente blancos, levan apenas o que é o logotipo da editorial. Neste caso, trátase de Xana Iriarte Amalia, Eu son eu e Estás aí. Os tres son libros de José Estévez López. E por dentro, pois, son desta maneira. A verdade é que a min esta colección sí que me parece bonita, estéticamente falando, claro, que o que nos trae aquí hoxe. Un dato curioso é que Letra Inversa foi unha colección creada por Ramón Blanco Fernández, polo poeta Ramón Blanco Fernández, de cando traballaba na editora, en Toxo Soutos. E temos máis, teño aquí 2 libros máis. Estes libros quero amosalos, non é que os collese recentemente, xa os tiña na miña casa, mais apañeinos hai un tempo. Estes 2 libros reúnen a poesía completa de José Estévez López até a chegada destes outros que amosei aquí anteriormente, non? Era, digamos, a poesía primeira de José Estévez, non? Aquí temos este primeiro de cor verde, este outro de cor azul, son libros en lapelas. Vemos a parte de diante, a parte de atrás, mas son libros que cumplen a súa función, non? Que é recoller esa poesía primeira de José Estévez López. Cando me refiro a poesía primeira, evidentemente, estou a referir de toda a poesía publicada deste autor, non da poesía do principio da creación, non? Refírome a eses poemas que estaban escritos antes destes outros libros que teño por aquí. Nada, vamos a poñer aquí todos xuntos. Estes libros os tiña na casa, xa os mercara aí bastante tempo. E aquí creo que a orde correcta sería esta, aí está, o primeiro libro, o segundo, os 3 seguintes publicados na editorial Toxo Soutos e este terceiro, este sí que é o último libro por agora, de José Estévez López, publicado por Camarada Editorial. Sen máis, unha forte aperta, vémonos na vindeira. Chao, chao.